Os toxos son unha das plantas máis típicas de Galicia, que pintan de amarelo os nosos montes. Esta planta non ten follas como tal, as súas follas transformáronse en espiñas. A súa flor chámase chorima ou chorida, é unha flor amarela e algo olorosa. O seu fruto é unha vaina de cor gris que na tempada de calor, se estamos en silencio, podemos oíla estralar espallando as súas sementes bastante lonxe da planta. A súa raíz é moi profunda e grosa. O toxo é o alimento de algúns animais, como a dos cabalos. Antigamente o toxo era a planta que máis se recollía para botar nas cortes como cama para o gando. Alí cos toxos xunto coa bosta do gando faise un esterco moi bo, que logo podemos botar nas hortas para que as nosas plantas medren moito e as nosas verduras e frutiñas sexan grandes e ricas. Onde medran moitos toxos xuntos chámaselle toxal ou toxeira. O poeta Noriega Varela dedicoulle un poema á planta dos toxos e comezaba así: Nin rosiñas brancas, nin claveles roxos, eu ben herbas, floriñas dos toxos. Vémonos no vindeiro vídeo, cativada. Unha apertiña.